Sí. Salvador. Hola. Frente de Compostela. Hola. Hola. Pues muy bien. Unidad operativa, ¿no? Este es un poco el almacén de catador de seguridad. Muy bien. Sergio. Hola, Sergio. León, Emilio. Hola. Jefe de unidad de dirección. Hola. Para Pontevedra. Jefatura de unidad de Pontevedra. Sí, sí, claro. Con todos los extras. Nunca tuviste muchos. Si tuvimos todo el terreno. Son 10. No, no me crees. No, nosotros estamos autónomos. Estos son los posibles. Muchas gracias a todos por estar aquí. Al alcalde, por supuesto. Voy a estar a gasolina. Eso que queda no son, alcalde. 20 kilómetros. No, sí. Alegro-me moito de ter a oportunidade de saludarlos os membros do Servicio de Gardacostas de Galicia. Somos a única comunidade autónoma cun servicio tan profesional e con tantos anos e con tantas actuacións para vixiar e salvagardar e estar cando é necesario na comunidade autónoma que ten, hai que recordarlo sempre, máis kilómetros de litoral e, polo tanto, máis traballo no sentido de toda España. Eu alegro-me moito de vir aquí, isto iba a facer en principio en Santiago, pero vir nun día como de hoxe aquí debe ser a única vez que vimos aquí o son e o alcalde non queda con algo do que traemos, pero en parte tamén vai quedar, porque efectivamente, como el dixo, ten 30 kilómetros de costa e polo tanto estes vehículos, estes medios, estes profesionais tamén traballan aquí. Isto é un investimento importante, son casi 700.000 euros, pero ten máis, se me permitides, unha parte de chamar a atención, de decirlle aos galegos e ás galegas, á sociedade, que temos un servicio moi profesional, máis de 140 profesionais, ahora vamos a ampliar con 23 máis, non? 23 efectivos máis, para seguir vixiando algo que é fundamental. Aquí, efectivamente, como decía o alcalde, fanse moitas cousas, dende rescates cando son necesarios, ás veces, por desgracia, son necesarios, mantemos eses 2 helicópteros que reforzan os medios estatais, traballase moitísimo no mar en situacións, ás veces, moi arriscadas, eso dá tamén moita tranquilidade á xente que traballa no mar, os profesionais, sabendo que está aí o servicio para actuar cando é necesario, e se fai tamén un labor de axuda, de asistencia e de vixiancia, hai que decirlo, que é necesario, allá non fora necesario, pero todos sabemos que ese servicio de vixiancia, para que as cousas se fagan ben, para respetar o traballo dos profesionais que fan as cousas como é debido frente ao furtivismo, frente ás actuacións que ao final esquilman os nosos recursos e van en perxuicio xeral, para eso é necesario tamén estar aí nese labor permanente, que se saiba ademais que estades aí traballando para que as cousas vayan como teñen que ir. Seguimos sendo unha potencia pesquera fundamental. A nivel regional, a maior de Europa, e iso pasa por ter, é certo, barcos pescando por todo o mundo, pero tamén pasa por ter aquí
a pé de obra, como se di, moita xente traballando tamén, coidando dende hai moitísimo tempo os nosos produtos do mar para que sigan sendo unha fonte de riqueza e nos sigan identificando esa Galicia calidade da que sempre falamos, pois que decir que os nosos mariscos, o que vos recolectades, é unha das mellores mostras o que a xente identifica máis. Estamos nun momento complicado, acabamos de acordar no Consello da Xunta de Galicia do luns pasado, esta mesma semana, máis de 20 millóns de euros, 23 millóns de euros, para, en colaboración, e eu agradezo moitísimo a disposición das cofradías, traballar para resenerar todo aquilo que se dañou, que se viña dañando nestes anos e que ahora cos temporais destes meses pois resultou todavía moito máis perxudicado. Todo eso hai que recuperalo, todo eso hai que traballalo e todo eso nós solos non o podemos facer. Por lo tanto, volvemos a contar cos profesionais, coa rede de cofradías que temos en toda Galicia, que leva moitísimo tempo organizando a xente que vive do mar. É unha dos sinais de identidade que temos aquí en Galicia, e iso complementado con este servicio de gardacostas é fundamental. Creo que son uns vehículos magníficos que se engaden a todo o material que tedes, que hai que ir renovando pouco a pouco, porque se utiliza moito, ten desgaste, pero creo que é necesario e, polo tanto, como eu vos decía ahora, estes coches son unha mostra de que intentamos estar á altura do que significa o Servicio de Gardacostas galego e o traballo que facedes. Por lo tanto, moitísimas gracias e hoxe un día tamén para que a xente en xeral vos coñeza e vos recoñeza un pouquiño máis. Moitas gracias.